Bueno, aquí Víctor Chaparrís, o rei das redes sociales e o rei de Galicia, dando o discurso. Bueno, seguidoras das miñas redes sociales de Facebook, YouTube, Instagram e TikTok. Xa que este ano, 2025, foi un pouco complicado entre varias cousas e asuntos e un gran esforzo entre todos e todas, algúns costándolle máis que a outros, pero conseguimos salir adiante. Esperamos que o próximo ano, 2026, veña con máis alegría e momentos máis agradables. Vou falar das velutinas. Ahora mesmo non se ven tantas como se miraban antes, cando se empezaban a facer as trampas e todo. Pero, bueno, alguna que outra ainda hai. Hai quen sigue facendo as trampas. Outro día en Pontevedra parece que se detectaron sobre 2 ou 4 niños de velutinas. Pois bueno, hai que andar con precaución, porque non sei se vos acordades que eu tamén ainda non hai moito estaba na casa que iba a me duchar e que comuniquei nas redes sociales e contéme con a velutina no baño. Manda carallo. Eu sinto un ruido, que carallo, eu pensando que era un moscón, porque cando me su puta madre. Pois non me jodeu de milagro, Tuve suerte que poden atrapar e matar, porque senón xa estaba metido na ducha, tuve que salir e vestirme, tuve que entrar pola ventana ou algo, porque senón a xente pode estar tranquila se, a ver, por exemplo, se como non é como antes, que a millón miraba unhas velutinas, miraba un niño e alarmábase. Se encontra un niño de velutinas ou así velutinas voando, hai que manter a calma e alexarse. Non como algúns que collían e iban a traición. Iso non se pode facer porque é moito peor. Se encontra un niño de velutinas ou velutinas voando, con calma apartarse e deixalas estar hasta que marchen. Se a xente non sabe que facer, porque tamén había moita xente que non sabía onde chamar, nen con quen contactar, me parece, se non teño mala información, que hai que chamar ao Ayuntamiento ou a Xunta de Galicia para dar conocimiento onde se encontra o niño. Vamos falar da gripe porcina, que agora hai moito comentado de que anda unha peste polo jabalí ou algo así polo estilo. Eu non vou dar maior información porque ainda non teño moi claro como é ese tema. Uns din outra cousa, outros din outra cousa, nos medios de comunicación sale outro asunto. Parece ser que afecta solamente a jabalís, pero ainda non se sabe. Aí non vou entrar en moitos detalles porque non se sabe. Tamén parece ser que hai un problema coas vacas que ainda non se sabe moi ben. Pero bueno, no momento podes estar tranquilos que según pequena información ese problema a Galicia ainda non chegou e ainda non hai moita información, sin problema. O tema do apagón, que durou varias horas, que moitos estaban preguntando como demonios pudo haber ese apagón. Claro, como eu dicía, nin idea. Colleu a cantidad de xente de sorpresa, Pontevedra, Portugal, parte de Francia tamén me parece que foi,
e outros sitios máis. Claro, houve moita xente que se mirou moi afectada, porque a maioría da xente ten todo eléctrico, entonces o marchar corriente, cataflún. Pois bueno, foi un tema que asustou a moita xente, así de repente, e ojalá non volva a pasar. Tamén me preguntaron que estaba facendo eu cando foi o tema do apagón. Nada. O apagón, que iba a facer? Nada. Ni máis ni menos. Apagueime tamén. A tomar por culo. Hoxe en día a maioría da xente gosta de meter todo eléctrico. É unha pavada. Porque se ve un apagón como o que veu, a tomar todo por culo. Hai que afogar máis luz e non meter tantas cousas eléctricas que despois pasa o que pasa. Vou falar do tema de cando fai unha festa nos rurales, que a veces moitas comisións encontranse coa sorpresa de que para poder contratar unha orquesta é bastante difícil. Hai que tratar poder facelo con tempo, porque senón depois se espera o verán, está todo ocupado e saturado. E a mellor as poucas orquestas que poden quedar libres aumenta de precio. Bueno, vou falar da miña nova modalidade de traballo, aparte de que estou traballando na empresa onde estou traballando, agora tamén estou como autónomo para o se alguén quer facer unha publicidade local ou de un restaurante ou unha inauguración, o que sea, que aparte de estar como autónomo, podo se é que queren, que non é obrigatorio, se queren que me avisen que podo facerlle factura, que me teñen que dar uns datos que lle vou pedir por privado, iso paso directamente á gestoría, e depois a gestoría xa se encarga de mandarlle a factura a ese cliente ou clienta. No momento que me queran contratar para facer un vídeo, xa unha promoción ou unha inauguración, do que sea, con desplazamiento que sea, eu ponho unha tarifa, e xa hai alguén que queira factura, teme que avisar, porque entonces teño que pedir por privado uns datos, cobralle o IVA, pasarlle todo iso á gestoría, e xa a gestoría se encarga de todos os trámites para poder mandarlle a factura ao cliente ou á clienta. Porque hai moitos que me din, iso mellor non funciona. Funciona, porque eu no momento que lle mando toda a gestoría para facer a factura, iso tamén se pasa telematicamente, queda tamén registrado telematicamente en Hacienda. E xa non hai volta atrás. O tema do verifato, que carallo é iso, que moitos ainda non entenden ben, parece que o retrasan hasta o 2027. Porque xa querían pôr ao 2026. Pero non sei que problema xubo aí ou que imprevisto se presentaron, que iso de verifato, como carallo se chame, retrásano para o ano 2027. Vou falar de un detalle que está traendo moito de cabeza a varios non, a todos os condutores e condutoras, que é sobre o tema da luz da baliza V16. Que parece ser que hai moitas a venta, o sea, a vender, pero que non son legales ou non se sabe que rollo pasa aí.
porque está saliendo continuamente en la televisión, está saliendo continuamente en las redes sociales. Es que pasa a ser que ahora, que para o 1 de enero, que non a teña no coche, que lle mete unha multa de 200 euros. Tócate los cojones. Vale, pois, a mí aquí deixaume unha para enseñar, deixaume esta, para que non, esta non é miña, deixaume para enseñar a cámara, que, a ver como é. Vamos a ver. Hostias. Ahora vai, o defunto carallo. Pero parece que tamén hai algunhas que non son homologadas. Entonces, eu me pregunto, como carallo se entende isto? Porque aparte de querer aprobar a baliza sobre 16, queren suspender, o sea, prohibir o tema dos triángulos. Eu que proíban o tema dos triángulos estou totalmente en contra. Que queren aprobar o tema da baliza 16, vale? Que o aproben. Pero que non eliminen os triángulos, porque eu digo que os triángulos é un esforzo moi grande. Imaginaremos que vades por a carretera, averíase vos o coche nunha curva, en plena noite. Podes isto e non podes os triángulos, que coincidan nunha curva. Que é máis visible, os triángulos ou a baliza V16? E aí está o problema que se fan moitos condutores. Porque os triángulos son bastante visibles, pero ahora, mirade. A ver. Porque pasa ser que incluso ten localizador GPS. Según varias informacións. Pois, a ver como... Porque, mirade, trae pilas, mirade. Isto trae unhas pilas. Son 3 pilas. Que yo acabo de meter eu. 3 pilas. A tapa. Se cega. Isto é para pôr encima do techo do coche. Encima do techo. E trae aquí un botonciño, porque hai outros que traen un botón aquí arriba, pero son legales ou non son legales? Aí é só carallo. Entón, vamos a ver como funciona, este botonciño aquí debaixo. O sea, aquí, pero claro, hai que probarlo de noite nun coche. Isto efectivamente de noite funcionará, dará boa iluminación. Que iso que se preguntan moitos condutores. Vamos a apagar, porque senón, apaga ou non apaga, cabón. Apaga, hija puta. Ahora apagou. Vale, pois, a ver, isto dice que ten un localizador GPS. Pero tamén hai moitos condutores que se preguntan, é de protección de datos? Porque sei que ten que ir conectado ao móvil. Que ainda facer obligatoria para 1 de enero, pero ainda hai moitas preguntas, ainda hai moitas dudas, hai moitos modelos a vender que non son legales. Que pasará? Sorpresa. Saliu un vídeo no Facebook onde hubo un home que fixo unha prueba cos triángulos e a baliza. Xusto nunha curva. E, por exemplo, o coche estaba ali onde aquela porta e o triángulo aquí. Pois pasou un condutor enfocando e mirábase o triángulo a plena distancia. Pero da V16 non se miraba hasta chegar a altura do coche. Pasa un fosteado, catablum. Vamos falar do novo sistema que ten a policía local de Pontevedra
para fazer as provas de alcoolemia. Porque a mí pasó un caso que aquilo mandou carallo. Saliu bueno, foi este pasado fin de semana, en Pontevedra. Fun coller o coche para ir para casa. E coincidiu que onde tiña o coche, de lado estaba a policía local, con control, vale? Eu seguín, collín o coche, e así como a volta a unha rotonda, xa me pagan. Buenas noches. Estamos haciendo la prueba de alcoholemia, ¿algún inconveniente? ¿Ha vivido usted alguna capa? No, puedo hacer a prueba sin problema ningún. Vale, haga favor, pájase para aquí para este lado y pájase detrás de nuestro furgón y apague el vehículo. Vale, pues me da, apague, vale. Vamos a hacer la prueba de alcoholemia, ¿vale? Cuando me dan boquilla, el cuello boquilla, me cago en Dios, pero esto que cayó es. Exacto, yo policía. Pero seguro que me van a hacer la prueba de alcoholemia. Sí. No. Mi madrina, esta semejante boquilla. Pero claro, que haga una boquilla, pero que lástima no tenerla aquí conmigo que me la enseñaba. Pero una boquilla pequeña, delgadilla, pero un lajo, yo me cago en hostia. Aquella para que me toque supositores por el culo. Cuidado, claro. El menino no plástico que miña. Porque claro, cuando pagan para hacer un control de alcoholemia, es que llaman a boquilla, tipo abres el plástico, tiras con dos plásticos, abres dos plásticos fácilmente. Pero que no me abre. Aparte de que no plástico, no envoltorio que miña plástico, era duro de cojones, porque non abría. Non abre. Collín eu diante do policía, rompino cos dentes, a tomar por culo. Cando se acordaba, mi madre, un cacho boquilla. E nisto que pone a meter no termómetro, e dime o policía, no, deja que la meto yo. Como? Tiña diferente enganche. Porque que pasa? Cando se vai facer a prueba de alcoholemia, e se me colle a boquilla, métese a presión. Pues esta non, esta que me dan iba de lado. E eu, pues semejante boquilla. Es que estas son más efectivas ou algo así me dixeron. Eu, coño, fixen a prueba, saliu todo ben. Así, pero aparte de facer a prueba, mediante a matrícula, comprobarme telemáticamente que o coche estaba asegurado, que está o meu nombre, coa ITV pasada, o sea, en vigor, e co carné de conducir en vigor. Pero cuidado que no domingo ainda botei todo o día pensando na puta boquilla. Dixo, me cago na macho, cuidado coa boquilla, E de feito, depois comunicouse un chaval comigo e dime, ois, esa boquilla é estupenda para facer un canuto. Pero, lástima é que non me acordei, porque senón vos la traía e vos la ensinaba, Pero un cacho boquilla, me cago na puñeta. Para toda a xente que me preguntou cando vin dar a miña primeira entrevista, porque hubo varias personas que me preguntaban que non conocían este canal, que non sabían nada, vale. Pois isto é unha emisora chamada Podcast. Canta Claro. Que ese nombre equivocose un pouco, porque eu cantante non son. Pois é, Podcast Canta Claro e queda en Fisterra. Ahora mismo é o canal que máis seguidores ten facendo os vídeos en galego. Os que máis seguidores ten. Ole!
Bueno, eu mirando tamén anteriormente as redes sociales que estuvo unha chavala aquí nesta emisora que estuvo cun cliente ou non sei moi ben como foi ese tema. Pero é que a min fíxome gracia, porque a chavala dixo que tiña os huevos máis grande que a pirola. Manda carallo, tamén iso non é emisora, manda carallo. Pois tuvo unhas visualizacións, esas palabras, de 1000 pares de cojones. Sei que se non estou equivocado, que tuvo máis de 1,5 millón de visualizacións. Se non estou equivocado. E tamén un vídeo que se fixo moi viral, que foi aquí na miña anterior entrevista, que foi moi viral, tuvo unha visualización de carallo. Foi o de pouco vai lavar o ollo do cu. Iso foi viral, pero viral. Bueno, pois acaba un bo o que queda de 2025, acabar o ano 2025 con boas festas e deseolles a todos un próspero ano novo 2026 a todo Galicia. ¡Felices festas navideñas e próspero ano novo 2026 a todas, empleados, empleadas, repartidores, camioneros, oficinistas e personal superior de Abijal de Campañó, Abijal de Cambados e generalmente de todos os mataderos que haya. Os que traballan tamén para os que traballan en podcast, Canta Claro, as da academia donde fago o curso de DJ, e a todos vecinos e vecinas de Campañó. ¡Feliz ano novo 2026! ¡Boas festas navideñas! Espero que terminemos ben o que queda de ano 2025 e feliz e próspero ano novo 2026. A tomar por culo. Rumorosos, na cota verdecente, ao raio transparente do prazido luar. Que nas altas copas escurar o meu arpado, co compás bem marcado, fungando sem parar. Mira, gale. Do teu verdor cingido, con fin de verde catro, Valero, Monte Bravo, Galicia, zona xa. Breogán, dale Breogán.